Boas, chámame Emma e vou vos ensinar o meu experimento chamado visión óptica. Os materiais son un vaso cheo de auga, un rotulador negro e unha folla de papel. Logo imos facer dúas frechas co rotulador negro na folla de papel. Logo imos poner a folla detrás do vaso. E imos ver que cambia a súa dirección. E xa está. Adeus.